Galicia ten unha grande riqueza patrimonial en canto á música tradicional e folclórica se refire, ou incluso a música culta dende o medievo. Isto debémoslo tanto aos nosos devanceiros como a todas aquelas culturas que por aquí pasaron ou viviron. Pero nós non imos falar simplemente de música tradicional, porque estaríamos sendo inxustos. Actualmente en Galicia hai músicas e músicos con distintos estilos e pelaxes. Os galegos somos mestres da mestura, por iso imos comezar este primeiro programa dedicado á fusión latina, máis con acento galego. Timba Mullallo é un grupo amateur formado por 7 músicos que se reúne unha vez por semana para poder tocar xuntos. Ramiro, Diego, guitarra e batería. Sodes os socios ou membros fundadores do grupo, non? Por así decirlo. Por así decirlo. O nome do grupo de onde saiu? O grupo está cheo de casualidades fermosísimas destas que así coincides en un momento determinado e foi unha casualidade porque simplemente no primeiro bolo que demos a formación, que foi o primeiro tamén que viu Isidro, coincidiu que lle mandamos un mensaxe a un amigo, lle poñemos oye, vente a gozar aquí la timba, mullallo, e de repente pues digo, ostras, como mola ese nome. Credes que hai público para o que vos facedes? Tampouco diría que é unha música minoritaria. Eu, por exemplo, podo falar de aquí de Vigo. Aquí en Vigo xa fai moitos anos e sempre hubo locais que se preocuparon por traer pois o mellor do Latin Jazz ou do Latin simplemente. Gonzalo Villar é unha persoa que aquí en Vigo foi para min trascendental en esta... Fundador de la Negra Tomasa. Exactamente. Malecón, Negra Tomasa, San Carallás, bueno, para mí é unha eminencia aquí en Vigo con respecto a esta música, non? A xente te quere bailar, entón, e se de por riba baila unha canción nun idioma que entende, entón, pois, mellor. A maioría son en castelán, pero se temos algún temiña en galego, estamos vendo, probando, para facer máis. No es una música de masas, y a veces queremos ver en los conciertos muchísima gente cuando sabemos que no es una música para grandes masas. Es una música para todos, pero no es menos cierto que es una música que no tiene mucha difusión, entonces no llega a todo el mundo por igual. Recomendo vos que escoitedes como soa o Latin Jazz con letra en galego. Nesta banda temos un cubano que é un auténtico valente. Cales son esas influencias musicais que tedes, ou por lo menos as referencias do Latin? Eu, por exemplo, bebín moito de, pois, non sei, de Iraquere, é dicir, teño escoitado moito Iraquere, todas estas bandas latinas, as míticas, cubanas, con unha forza brutal, con unha enerxía criminal no escenario, na música en directo. Recoñezo que eso é o que me arrastra, é o que me tira, é o que me inspira para facer este tipo de música, non? Ramiro? A mí gustan moito os cantantes de Latin e tal. Bueno, de salsa, realmente. E no rollo así un pouco máis moderno, non? Nos tocamos temas de Blades,
tocamos temas de Iraquere, temas de La Boe. Logo tamén tocamos unha parte, pois eso, de música un pouco máis tradicional. Máis tradicional cubana, non? Sí. Algo que marcou bastante a nosa ou a miña historia dentro da música do Latin Jazz foi o tema do Buenavista Social Club, ¿no? Isto que pegou así como moi por todos os lados, ¿no? Que pasa que logo, como nos vai así o tema do jazz, pois ese tema de salsa do Rubén Blades, do Iraquere, como que tamén nos pegan moitísimo, ¿no? O sea, nos dá moitas ganas de facer ese tipo de temas, precisamente por esa abordaxe da música igual latina, pero un pouco máis jazzística, claro. máis sofisticada. Sí. De Atoncero voy para Marcané, llego a Puerto, voy para Mayarín. Bueno, Isidro, a ver, contame as túas orixes musicais, como chegache a Llegué a la música por accidente. Primero estudié la carrera de aparejador y luego empecé a trabajar en un grupo que tocaba mi hermana en Cuba y a partir de ahí empecé a estudiar música, empecé a prepararme, empecé a cantar en el Coro Nacional en Cuba, luego empecé en el Cabaret Parisien, Escola Cantorum Coralina, Tropicana y gracias a eso estoy aquí. Como cae en Galicia e acaba tocando na timba? Cando empezache con eles? La relación mía con Galicia fue una relación de amor. Vine por primera vez en el 2006 para las fiestas de la Peregrina en Pontevedra. Y llegué y vi la ría de Vigo y ya me enamoré. Ya me enamoré de Vigo y regresamos a La Habana, pero ya yo sabía que volvía para aquí. Para un cubano, cantar en galego... Bien, hombre, con su acento cubano. Pero bueno, creo que a la gente le hace gracia, a la gente le gusta. Adaptaste ben, non? Sí, claro, sí. E a resposta da xente, pois... Sí, la gente le gusta. Le hace ilusión que una persona que venga de afuera ame su lengua, sus costumbres. Ya subían areosa, son os mozos de Castrelo que van a Ruanchamosa, mi are. Hai espazo á improvisación? Tes moito espazo como baixista? Ou máis outros instrumentos? No, ainda teño, é bastante... Sí. O pasa que, claro, o que digo, canto menos recursos tes, menos improvisas, obviamente, vas máis o tal. Pero sí que a improvisación e tal, de feito, tamén deixame facer solos nos temas, demais, creo, pero bueno. O reto é poder tocar e non ter que preocuparse se partitura ou moitas veces as aprendes, partes dunha partitura e aprendes e despois podes facer variacións e outras veces as improvisacións pois, son o que surge, o que te leva onde te leva. O guitarrista fai un chin nun determinado momento que a ti te desperta un rollo e o mellor ses por un sitio que non tiñas pensado ir. Pero o importante ao final é iso, que a xente pase ben e disfrutar nós tamén, primordialmente, que paso facemos. Eu son trombonista, estudiei trombón, fiz a miña carreira de trombón, pero non fiz a carreira de trombón clásico, non fiz a carreira de trombón relacionada co jazz. Entón é un linguaxe que para min non é o meu linguaxe natural. Entón, sí, me escribo as partes estructuradas das pezas, me foco a miña estructura e tal, e mo escribo. E despois os solos improvisatorios, pois fajo o que podo.
Dos temas que tocades na timba, cal é o que máis che gusta a ti? E por qué? Dame unha razón. Sí, dicir, a min gustame moito Xiomara, que é unha... A verdad que non sei agora mesmo o autor, pero é unha versión que... O sea, unha versión do tema que facía a Orquesta Iraquere, ¿no? Porque ten un punto rockero, ¿no? O sea, é unha peza latina e tal, pero ten un punto rockero interesante, moi rítmico, con moitos riffs de metal. Os lazos que unen a sociedade galega coa cubana remóntanse séculos atrás no tempo e contribuíron en gran medida ao intercambio cultural entre dúas sociedades ben diferenciadas. É increíble chegar a Habana e empezar a ver, sin enterarse de moito máis alá, unha placa que pon aquí viveu Curros Enríquez, vas polo en coche dando un paseo pola Habana en unha das esquinas do cementerio Colón ves naturales de Ortigueira, pasas por diante do edificio máis bonito da Habana que está no centro ao lado do Capitolio e daste cuenta que eso fixeron os galegos e que era nada máis e nada menos que o centro galego. O artista e arpista galego Roi Casal, moi vinculado ao mundo galego-cubano, deleítanos cun excelente disco. Son galego, son cubano. Con letras do falecido Xosé Neira Vilas, no que busca homenaxear a presenza galega en Cuba. Onde a palabra é doce, o sorriso campea. Todo músico que queira medrar como artista sabe que o máis importante é formarse o mellor posible. E para iso non hai outra cousa mellor que pasar por un centro de formación musical. Neste caso imos ver como se traballa no Conservatorio Profesional de Música de Vigo. A música clásica está debido ao sistema de escolas e conservatorios, de estudar os instrumentos, de as materias que se imparten, está máis direccionado, digamos, a formar músicos e intérpretes. Na maioría dos conservatorios as especialidades son todos os instrumentos da orquesta sinfónica, e ademais, pois, o instrumento tradicional que é a gaita, guitarra, temos acordeón, a especialidade de canto, que se estuda a partir do grado profesional só. Atención ao ritmo que por momentos é atesillado. Neste curso temos 624 alumnos. Sobre 150, 200 alumnos que quedan sin poder optar por a demanda que ten. Estamos prácticamente desbordados de alumnado. O profesorado sempre se está formando, sempre se está reciclando, o alumnado é fundamental que teñan o interese para poder aprender e esa combinación vai a ser perfecta para cada resultado. O ritmo é un dos elementos máis importantes no Latin Jazz, por iso a percusión é esencial neste tipo de música. É un estilo musical que xorde alá polos anos 40, 50 do pasado século, século XX, e que nace a través da influencia e da fusión entre a música do jazz e a música afrolatina, tanto de Cuba como de Brasil, salsa, samba, todo eso que se foi desarrollando hasta os nosos días. Utiliza os ritmos e as melodías sincopadas, o dinamismo, a viveza, a alegría, por así decirlo. Unha síncopa, pois, é trasladar ese apoio forte ao que sería a parte débil. Por poñer un exemplo, isto sería un pulso, traslado os bongos, teríamos o golpe co mesmo pulso, e se desplazo ese pulso, teríamos
o que sería unha síncopa básica. Pois un bo percusionista, así fora do cliché de que ten que ter un bo ritmo, que, vamos, que eso o debería ter todo músico, pois debería ser unha persona dinámica, debería ser unha persona con carácter de líder tamén, porque realmente temos que pensar que o percusionista, aínda que a veces está un pouco olvidado, sí que é unha figura, é un músico que fai que todo funcione, é un engranaxe dos combos, dos grupos, das orquestas, das bandas. Entonces, debería ter ese carácter de líder tamén. O mesmo tamén ter habilidade social, por suposto. Por outro lado, tamén debería ter moito diñeiro e unha casa onde non houbera veciños por cerca. Un antigo profesor decía que un percusionista é como un porteiro de fútbol, que está aí, pero parece que non está. Pero cando ten que estar, se é un bo porteiro, pois vai parar o gol e pode solucionar un partido. Pois eu penso que o percusionista é o mismo. A percusión está sempre presente nos momentos de climas, de todo, de sinfonías, de cancións, de ritmos latinos, de ritmos cubanos, aninxético, todo nos momentos cumio, pois sempre hai unha percusión, porque senón faltaríanos algo, faltaría ese subidón, ese extra que nos dá esa explosión de color e de timbre que ofrecen os instrumentos de percusión. Un nutrido grupo de estudantes deste conservatorio forman a Illas Band baixo a dirección de Antonio Rodríguez. La directiva del centro me llamó por teléfono para dirigir una de las bandas del conservatorio. Lo que les contesté es que yo no tenía mucha experiencia en el repertorio clásico, pero sí que podía hacer algo más moderno, algo de estilos como en el jazz, bossa nova, funky o algo diferente, que son los estilos que llevo escuchando desde hace muchos años. Empezamos con 15 alumnos y ahora somos casi 40. Gracias a proyectos como la Jazz Band, ellos tienen la oportunidad de poder experimentar un nuevo lenguaje, porque al fin y al cabo es un nuevo lenguaje, el ritmo es diferente, la articulación es diferente, y gracias a experimentar en estas oportunidades, ellos pueden incluso engancharse. Hay alumnos que empezaron con la Jazz Band hace 5 o 6 años y ahora ya se pueden considerar como músicos profesionales. Tenemos el caso de Sergio de Miguel, que toca el piano, que empezó a venir con 10 añitos o así, ahora tiene 15 y es un monstruo tocando el piano e improvisando. También tuvimos el caso de Puigme, que es un baterista, que tocaba muy bien, pero rock y etcétera. Se empezó a tocar jazz con la Jazz Band y ahora es un músico que está estudiando en el extranjero. Dani Font, un guitarrista también muy bueno, no nació aquí en la Jazz Band, pero sí que estuvo trabajando con nosotros. Y esos hacen que alimenten a los nuevos y así esto vaya más. Se puede encajar perfectamente la música moderna en los conservatorios. Ojalá hubiera más, porque sabemos que existen conservatorios superiores de jazz, pero en el día de hoy todavía no existen asignaturas específicas en el grado profesional y en el elemental, aunque sí que existen asignaturas optativas, que es en el 6º curso, en el último curso de grado profesional, que en este conservatorio tenemos improvisación e iniciación al jazz, que son 2 asignaturas que sí que se puede experimentar con este estilo, pero solamente es un año. En un año no da tiempo para prepararse muy fuerte en este estilo para acceder a un superior. Yo creo que deberían haber más posibilidades de poder estudiar el jazz o cualquier estilo moderno. La palabra conservatorio viene de conservar, ¿no? Y yo creo que deberían incluso cambiarse el nombre, si se pudiese. Yo le llamaría escuela de música y poder aprender cualquier estilo.
Que os conservatorios ofrezan novas experiencias e oportunidades en diversos estilos musicais é cada vez máis frecuente, pero hai que ter en conta que non son poucas as cancións modernas que están baseadas en temas clásicos. Moita da música que gustamos de oír na radio ou que tarareamos de boa gana está chea de fragmentos de música clásica. A canción Grace Kelly de Mika está baseada no Longo Factotum do Barbeiro de Sevilla de Rossini. I could be blue, I could be violet sky, I could be apple, I could be purple, I could be anything you like. Gotta be green, gotta be me, gotta be everything more. Why don't you like me, why don't you like me? Walk out the door, I could be brown, I could be blue, violet sky, I could be apple, I could be purple. Tamén Queen, na súa canción It's a Hard Life, inicia con música baseada no acto final de Pagliacci. O filósofo Nietzsche pensaba que a vida sen música sería un erro. Hans Christian Andersen dicía que alá onde non chegan as verbas, fala a música. Este é o noso mundo. Agradecemos a vosa compaña e que esteades aí a próxima semana. Que a música vos acompañe. There's a chance you have to take me, love.